Este ibis eremita ou ibis pelado que estamos a ver é un caso excepcional e fascinante, tanto pola súa historia individual como pola importancia que ten para a conservación desta especie en perigo crítico de extinción. O exemplar, coñecido como cañailla, naceu en maio do 2023 no Zoo de Halle, en Alemaña, e foi liberado en marzo de 2024 en Barbate, Cádiz, como parte do proxecto Eremita, unha iniciativa para reintroducir esta especie na natureza. Despois de pasar varios meses en San Fernando, emprendeu unha longa viaxe en solitario que o levou a Faro, Portugal e, finalmente, a Galicia. En decembro, asentouse na Foz do Miñor entre Nigrán e Baiona. Cañailla destaca polo seu comportamento sociable e curioso. Ao criarse en catividade, está acostumado á presenza humana, o que o leva a achegarse a persoas e vehículos sen medo. Isto supón un risco para a súa seguridade. A presenza deste ibis en Galicia é significativa, xa que a especie estivo desaparecida da Península Ibérica durante séculos. O proxecto Eremita en Andalucía conseguiu establecer unha poboación de máis de 300 exemplares en liberdade, pero aínda se considera que a especie está rexionalmente extinta en España, xa que depende da liberación continua de aves criadas en catividade para manterse. A chegada de Cañailla a Galicia é un sinal esperanzador de que os esforzos de conservación están a dar froitos e de que esta especie emblemática podería volver a ocupar parte do seu antigo hábitat natural. O ibis eremita é unha ave de gran tamaño, cun plumaxe negro brillante con iridiscencias verdes e violáceas. Ten a cabeza e o pescozo sen plumas, cunha pel vermella, un longo pico curvado cara abaixo e patas tamén vermellas. Na parte posterior do pescozo presenta un penacho de plumas negras e finas. Moita sorte para a cañailla e sobre todo moito coidado por parte de todos para que este ibis continúe vivindo con tranquilidade en terras galegas.